montamos casas, construcción en general, edificación de gran altura, naves, pero o que máis demanda hai son casas. Nos ocupamos do proxecto desde o principio, con estudio de arquitectura e entrega de casa chave en mau, quer dizer que a licencia de primeira ocupación de vivienda. Dedicándonos a isto CLT sobre 6 meses, a empresa leva xa varios anos aberta. Son moi fáciles de construir e sobre todo a rapidez. Conseguimos construir unha casa con este sistema de 130 metros cuadrados aproximadamente en mes e medio, con eficiencia energética de clase A. O que máis usamos, sobre todo a parte dos paneles CLT, que son paneles estruturales, son os sistemas de calefacción de aerotermia e os aislamientos tanto exteriores, sistemas ATER, fachadas ventiladas e despois o que é o PVC con triple cámara, etc. Temos moitísima demanda, ten moitísima aceptación este tipo de vivienda e estamos agora mesmo pois, con moita demanda. Agora mesmo o cliente que temos máis ben é a típica familia, parexa, para vivienda unifamiliar. A máis demanda que máis hai son as casas de 130 metros cuadrados, de 3 habitacións, etc. E estamos tendo unha demanda de clientes de 3, 4 por mes. E se fixo moitísima publicidade, ten moitísima aceptación. Os arquitectos lles encanta, porque se lle facemos isto, se fai todo o cálculo estrutural, o sistema lle gusta, e ten moitísima demanda. De feito, as fábricas de producción non dan feito ahora mesmo. Bueno, pois, temos boas perspectivas, esperemos que teña boa aceptación, penso que sí, e a ver como vai a cousa. A sede temos Lanteo. Onde máis contacta con nós, sobre todo pola página web, a publicidade que facemos. E os clientes, pois, o boca a boca.